semaniña enteira, esa sí que moiñada. E con nós con Gonzalo Navaza, que naceu en Lalín no ano 57. Estudou en Lalín e depois fixo o bacharelato en Santiago no Collegio La Salle. Foi nesta época cando publicou Historietas e contos na revista infantil Guadalupe. Despois estudou Filoloxía na Universidade de Santiago e pertenceu ao grupo de teatro de Entroido de Roberto Vidal Bolaño. Comezou a traballar como profesor de galego no ensino secundario en Ourense e despois mudouse a Vigo, onde comezou a colaborar con Edicións Xerais de Galicia como coautor de libros de texto, traductor de obras literarias e director da colección de dicionarios. En 1993 incorporouse ao Departamento de Filoloxía Galega e Portuguesa da Universidade de Vigo e dende o ano 84 colaborou co Instituto Xeográfico Nacional no traballo de campo para a revisión da toponimia da cartografía. E no 88 iniciou a súa colaboración coa Comisión da Toponimia da Xunta. E a súa primeira obra literaria foi Fábrica Íntima, que obtivo o premio da crítica española. O ano seguinte publicou A Torre da Derrota, escrito en versos palindrómicos. Sabedes o que é un palíndromo, non? Sí, vais a explicar de mí. A frase A Torre da Derrota les igual A Torre da Derrota e co revés. Andrei, non hai que non entendiste. Ahora explico. A Torre da Derrota les igual de aquí para lá que de aquí. Si, non estamos entendendo. E temos máis palíndromos como o sono é o noso, ou so pisar o mar, amor, así posúo, ou ame o pobo ou o poema, que son en galego. Por aí cando nos puñedes a ler, a pensar. E despois en outros idiomas temos a palabra reconocer en castelán, se verla al revés, que tamén en castelán, e dábalo arroz a la zorra e la paz. E despois, máis raros, ainda en outros idiomas, temos Madame e Adam, que en inglés... Sí que sabes, sí. Sonia. Dalle, dalle. O segundo que é en francés, pero sabe pronunciar Sonia, porque o francés non dou. Porque tiene a semana de francesa. Efectivamente, entón vamos a pronunciar. Bon sport. Tropes no. Que xo sabías. E anotarán a data da maratona, que é en portugués. E o seu terceiro libro de poemas foi Libra, que recibiu o premio Martín Codax e o premio da crítica española. En 1996 apareceu o seu primer libro de relatos erros e tánatos, que creo que o limos todos. E o premio Arcebispo San Clemente. No ano 99 publicou El Lucidario, unha especie de dicionario paródico, e no 2001 Santos e Difuntos. No 1998 leu a súa tese de doutoramento sobre fitotoponimia galega, que é a toponimia das plantas, e analiza os topónimos procedentes de novas plantas. E na actualidade continúa a investigar e a publicar obras sobre a nosa toponimia. Un aplauso. Pues moitas gracias por esta presentación. Veño vos falar da toponimia, non temos moito tempo, de maneira que vou dar unhas ideas xerais acerca dos nomes de lugar.
O primeiro que quero comentar é que os nomes de lugar constituen, os topónimos, un sistema, é dicir que os motivos que deron lugar a un topónimo son os mesmos que deron lugar a todos os demais topónimos, e non son moitos os motivos, hai 10 ou 12 circunstancias que producen un topónimo. Ou ben fai referencia ao relevo, ou fai referencia ás augas, ou fai referencia á flora, á vegetación, ou fai referencia á fauna, ou derivan dun nome persoal de un señor, do propietario da Idade Media ou antes, é dicir, que son forman 10 ou 12 grupos os topónimos e todos teñen, xa digo, unha explicación que se repite noutros casos. Existen topónimos anecdóticos, un nome que nace dunha circunstancia curiosa ou así, pero son moi poucos. Os demais todos responden a un sistema, de maneira que canto máis topónimos coñece un, máis armas ten para desentrañar o significado de outros topónimos. Porque en principio todos os topónimos son ou ben son transparentes, un xa entende o que significan, é dicir, se hai un lugar que se chama Loureiro, calquera que coñeza o que é un loureiro, o que significa esa palabra, pois entende por que ese lugar se chama así, pois porque habería loureiros ou había unha árbore significativa que deu lugar ao nome. Outros moitos son topónimos opacos, é dicir, non de entrada non entende o que significan. Cando se lle puxo un nome a un lugar, cando naceu o topónimo, todo o mundo entendía o que significaba o topónimo, é dicir, que no inicio todos eran transparentes, pero co paso do tempo as palabras foron deformándose, ou deixaron de usarse, ou a xente hoxe pois simplemente non entende o significado do topónimo, pero no momento en que naceu era un topónimo transparente que todo o mundo entendía o que significaba. Esta é a primeira cousa. Despois, se queredes, preguntadesme por topónimos concretos para non meterme agora eu na busca de exemplos, pero vou comentar outro detalle que me sorprendeu do proxecto que se está levando adiante aquí en Silleda, que é que a xente, en xeral, a todo o mundo, sempre lle interesou que pode significar o topónimo. A xente utiliza as palabras, cando fala habitualmente, sabe o que significan as palabras que un usa, pero as palabras que dan nomes aos lugares, ás veces, precisamente porque son opacas e non se entenden, ou parece que non se entenden, a xente intentou buscarlles un significado. Os filólogos temos, ou quen se dedica ao estudo da toponimia, pois ten uns instrumentos para recoñecer a orixe e o significado dun topónimo. Normalmente consultando documentación, primeiro coñecendo outros topónimos, xa dixen, porque forman un sistema que axuda a resolver os que aparentemente non teñen solución. Pero ademais, tamén manexando documentación antiga. Un non sabe a mellor o que significa unha palabra, pero ese lugar, se existía hai 1000 anos, aparecen documentos de hai 1000 anos co seu nome en latín, e aí xa se nos fai transparente o topónimo e entendemos o que significa. Pero vou falar, xa digo, de outro detalle que vin, que, aparte deste traballo que fan os especialistas, de estudar a orixe, o significado e a evolución de un nome, a xente común, todo o mundo, sempre se interesou por os topónimos e intentou buscarlles unha explicación. Pois o procedimento tradicional para espontáneo, non científico, o procedimento tradicional para explicar un topónimo normalmente é coller a palabra, partila en pedazos e asignarlle a cada pedazo un significado. Este é o que se facía. Así é como se construíron moitos escudos familiares. Tens acceso a internet? Busca, podoche pedir que busques o escudo do apelido Bolaño. Non sei se vos soa este apelido, porque é un exemplo de como procedía a xente. Busca aí Bolaño con escudos e tal. Bolaño. É un apelido galego. Bolaño é unha aldea de cerca de Lugo, unha parroquia de cerca de Lugo. A xente que se apelida Bolaño ten a súa orixe remota, e que antes falouse aquí de Roberto Vidal Bolaño, o dramaturgo, e veume a cabeza esta cousa. O apelido Bolaño ten un bolo e un año. E como explicaban de onde ven Bolaño? A xente non sabía de onde viña Bolaño, pero collen a palabra bolo, pois bolo de pan. E año, e ainda inventa unha historia. O primeiro Bolaño estaba defendendo non sei que cidade. Todo iso é unha fantasía a partir desta explicación. Pero imaginan que un famoso Bolaño da antigüidade tiña que defender as murallas de non sei que fortaleza, non sei se era Lugo, precisamente, porque estaban sitiadas polos sitiadores, e para demostrarles que os sitiadores
sometían a un cerco a cidade para que a xente acabase morrendo de fame e se rendesen. Pois este non só non se renderon, senón que o tal antepasado dos Bolaño, para que viran os de fora que lles sobraban as provisións, botoulles un carné, un año, e máis unha bola de pan, para que visen que lles sobraban os pan. Todo isto é unha fantasía feita a partir do nome Bolaño. A xente non sabía o que era Bolaño. Bolaño é un derivado de bolo, isto digo xa agora como filólogo. Bolo, na toponimia, normalmente é casi sinónimo de coto, é unha prominencia, unha elevación no terreo, pero a xente non sabía, e collen a palabra Bolaño, parten en pedazos, e que sai de aí, pois un bolo e un año. Esa é unha fantasía. Moitos escudos funcionan, creáronse así, moitos escudos nobiliarios creáronse mediante esta interpretación. Eu que son de Lalín, cando eu era pequeno, mesmo na escola, os mestres decíanos Lalín, la de lana e lin de lino, e circulaba esa historia. Lalín chamabas así porque en tempos, ou cando fora, había moita lá e moito liño, ou pero sempre así, parten en pedazos. Todo isto ven dunha antiga, hoxe nós chamamos a etimoloxía, chamase etimoloxía a disciplina lingüística, é dicir, é unha ciencia que se ocupa da orixe e a evolución das formas e os significados das palabras. Eso é o que é a etimoloxía científica tal como entendemos hoxe, a ciencia etimolóxica. Pero esa ciencia naceu hai 200 anos ou así. Antes xa existía unha tradición que era a arte etimolóxica, que consistía máis ou menos en descubrir que é o que esconden as palabras, como se as palabras, sobre todo estas que non se entenden, as palabras opacas, que é o que esconden, que revela a íntima esencia da cousa que designan. Pensábase que hai unha especie de maxia nas palabras, e as palabras escondían o significado oculto da realidade que designaban. Bueno, este Bolaño se calatraba. Vou poñer outro caso. Un exemplo desta toponimia, desta etimoloxía precientífica ou da arte etimolóxica. Hai un autor sevillano do século VII, creo que é, Isidoro de Sevilla, Isidoro Hispalensis, que ten 8 tomos de un libro, 8 tomos que se chaman as etimoloxías. Son etimoloxías neste sentido, da arte etimolóxica. Non era un científico, sino un fantasioso neste sentido. E un dos exemplos que... Como pinta isto? Así? Un dos exemplos deste señor é a palabra cadáver, que ele explica o que dixen, como se faz con Lalín e con Bolaño. Pois tamén collían imaginaba que viña de caro carinis, carne, da, do participio do verbo dare, en latín, claro, data, é dicir, dada, e ver de verminibus, é dicir, dos vermes. Entón, explicaba, de onde ven cadáver? É carne dada aos vermes. Eso non é a explicación da palabra, pero é un artificio curioso que parece que dá, pois, a explicación tradicional que a xente ten dos topónimos con frecuencia funciona mediante este procedimento. Collese, partes en pedazos. Eu agora vivo en Gondomar, cerca de Bayona. Cando hai uns anos, cando fomos vivir para ali, que fixen unha casa en Gondomar cos cartos que me pagou a Autostradas de Galicia por un adiante que tiven, que non foi culpa miña, foi das autostradas, e fixeron unha casa en Gondomar. Bueno, cando estábamos forando o pozo, preguntei ali aos veciños se era conveniente, porque atopamos auga a pouca profundidade, e os que me estaban facendo o pozo dixeronme que era mellor preguntar aos veciños se a mellor era preferible furar máis, por se era unha zona onde en épocas de seca non había auga, tal. Foi preguntar ali aos veciños. Aquí non hai problema, aquí sempre sobrou. Por que se chama Gondomar? Porque antigamente estaba no hondo do mar. Parten as palabras, aquí xa hai segundo de onde nos parten. Ou un concello que hai ali ao lado que se chama Nigrán, e os tedes oído falar, pois tamén, como explica a xente popularmente, porque Gondomar ven dun nome persoal, Gundemaro, un nome que existía, ou un rei dos visigodos que se chamaba Gundemaro, unha vila Gundemari, a vila de un tal Gundemaro é de onde ven o nome de Gondomar. Pero iso a xente non o sabe, nin lle interesa, e fai este procedimento. Ao lado hai outro sitio que chaman Nigrán, e tamén, como explican Nigrán? Pois chamábase de outra maneira, xa non se lembra, pero houve un ano que, non sei, cal foi o problema, que
choveu moito, ou non choveu, o que foi, estragou as colleitas e non quedou ni gran. E pensan que o nome vende aí. A miña muller, porque estou falando xa dos topónimos que me afectan a mí directamente, todos teñen esa explicación. A miña muller é de Maside e ao lado do Carballiño. Pois tamén, como explican de onde ven o nome de Maside? Pois imaginan que viñan os romanos polo ribeiro arriba, xa viñan cansados de subir as costas, e cando están chegando a un sitio querían parar ali xa a descansar os soldados, e dixo iso o general: no, vas, ide, para que avanzaran un pouco máis. Tamén é unha fantasía, quer dizer que moitas veces bueno, pois estas cousas, estas lendas tradicionais que a xente ten acerca dos topónimos non son a explicación da orixe do topónimo, pero teñen moito interese porque son literatura, é literatura popular oral, son creacións da fantasía popular, e que eu saiba, ninguén se preocupou de recollelas. Por iso me parece maravilloso que neste proxecto se recolla tamén non a explicación científica de onde veñen os topónimos, sino o que a xente pensa acerca dos topónimos, porque moitas veces sucede, ademais, que o que a xente pensa, primeiro, o que a xente pensa das palabras acaba formando parte das palabras e chega a deformalas, porque as palabras están sometidas ao uso, e se a xente pensa que significa outra cosa, poden cambiar. E que eu saiba, fora dun libriño pequeno de Xosé María Álvarez Blázquez, que se chama, que publicou ademais non co seu nome, sino con un pseudónimo de Celso de Bayón, un libro que se chama, pois non lembro agora, algo así como Os nosos nomes de lugar, ou algo así, un libriño pequeniño desa colección, o Moucho, unha colección barata que había hai 30 ou 40 anos. Fora dese libro ninguén recolleu estas lendas populares, é dicir, que é o que a xente pensa dos topónimos e de onde veñen. Aparte de todo o traballo do voso proxecto, simplemente con recoller estes detalles, como a xente interpreta os topónimos, pois ten moito interese. A ver, alguna cosa acerca dos topónimos en xeral. Case todos os topónimos que veñen do latín ou que xa naceron en galego son transparentes para un especialista. Antes dixen topónimos transparentes, topónimos opacos, os que din algo e os que non din nada. Para a xente común hai moitos topónimos opacos que para un especialista son transparentes. É dicir, unha palabra como reboreda, pois o mellor a xente parece que ten oído moitos, que hai lugares que se chaman así, pero non sabe de onde ven. Reboreda é, por decirlo así, é unha especie de sinónimo de Carballeda. Calquera sabe que Carballeda é un sitio onde hai carballos. Porque ese sufixo eda, que tamén está en Silleda, significa colectivo, forma colectivos de algo. Carballeda ou Carballedo de carballos. Carballo era unha palabra de orixe prerromana que tiñan os galegos para designar as árbores máis frecuentes no territorio, ou das máis frecuentes, os carballos. Os latinos chamabanlle os carballos robur, roboren, de onde ven o castelán roble. Durante un tempo conviviu a palabra que xa tiñan os galegos, carballo, coa palabra que traían os latinos, roboren. Ao final, impuxo esa palabra que tiñamos aquí, e a outra non foi adiante, pero ainda así formou topónimos. Un sitio que se chama Reboreda é un sitio onde hai carballos, é dicir, onde hai robores, é dicir, robles, e non sobreviviu a palabra roble en galego, témolo en castelán, pero se non existira en castelán, non teríamos noticia de onde viña esa palabra cando é un sinónimo de Carballeda. Non sei se me... Bueno, pois, para un profano, ou máis ben, para un que non é un especialista, cando ve un topónimo, primeiro que mire por como empeza, é dicir, vai a raíz léxica do topónimo. Os especialistas, máis ben, imos primeiro a ver como termina un topónimo, porque iso é o que nos dá información da morfoloxía, dinos se é un colectivo, se é un derivado, porque ás veces hai dous topónimos que empezan moi parecido e non teñen nada que ver entre sí. A ver, un exemplo. Bueno, sigo cos colectivos en eda. Ese sufixo edo, eda, que forma colectivos, en latín era etum, tamén existía en celta, porque o celta e o latín son linguas emparentadas entre sí, son de orixe europea. De maneira que cando hoxe temos un sitio que se chama Louredo, ou Carballedo, ou Viduedo, ou Viduído, temos ese sufixo que nos indica que é un colectivo. O que non temos certeza é se é unha palabra que naceu en latín, é dicir, que ten de 2000 anos para aquí, ou naceu en celta, porque tamén tiña ese sufixo. Mondoñedo ten a mesma terminación e non ten nada que ver con latín. Ou Silleda ten a mesma terminación, pero non ten nada que ver con latín, ten en cambio que ver con o nome do río Sil, e fai referencia á abundancia en augas. Bueno, pois,
comentei que os inexpertos tenden a ver se as palabras empezan parecido e que son da mesma familia léxica, están emparentadas entre sí. Os especialistas tendemos a mirar primeiro a morfoloxía da palabra, a ver como acaba. Sobrado, que se repite como topónimos, é unha palabra, como nome de lugar, fai referencia que había ali unha construcción que tiña casa, ou unha casa, que tiña planta baixa e máis, ainda se lle chama sobrado, a parte alta dunha casa, o piso de arriba. Porque non eran moi frecuentes, cando todo o mundo tiña, vivían en casas baixas, onde había unha casa con un aspecto máis señorial, pois podía chamarse o lugar sobrado, porque había unha casa con sobrado. Ou cando había, hai sitios que se chaman tellados, ou lousado, porque as casas estaban enlousadas, ou unha casa soa, estaban telladas, tiñan tellas ou tiñan lousas, a diferenza do común, que era ter os tellados de palla, é dicir, de colmo, ou... pois collen este exemplo de sobrado. Sobrado fai referencia, os lugares que se chaman así, fai referencia que había aí unha casa que tiña planta baixa máis un alto. En cambio, sobredo é un colectivo de sobreiras, a árbore que dá a cortiza. De maneira que, ainda que empezan igual, non teñen nada que ver unha coa outra. Parece que empezan as dúas por sobre, cada unha vai... Pero o que nos dá a pista é que unha, que acaba en ado, é o participio dun verbo, sobrado, é dicir, como que ali cuberto con... construído con un edificio elevado, superado, mentres que outro é un derivado de suber, que era o nome latino do que nós chamamos sobreira ou corticeira, e en castelán se chama alcornoque. Casi me someto as preguntas que les quedan. Se me queredes preguntar algún topónimo en concreto, e eu a partir de aí tiro do fío, de onde ven o nome de... eu que sei. Para coñecer os nomes daqui desta zona, creo que xa dixen antes, un ten que acudir á documentación antiga, que hai moita documentación antiga. Temos a sorte en Galicia para coñecer a toponimia galega. Temos a sorte de que temos unha riqueza enorme toponímica. Creo que non debe haber ningún territorio no mundo con tanta riqueza toponímica como que hai en Galicia. Por riqueza enténdese antigüidade, primeiro número, abundancia, antigüidade, variedade, porque hai sitios onde hai moita toponimia e en cambio hai un repertorio pequeno de topónimos que se repiten moito. Antigüidade, variedade, número, temos, xa digo, calcúlase que temos varios millóns de topónimos en Galicia, varios de nomes de lugares identificados, distintos de outros, e non debe haber territorios en todo o planeta que teñan esta riqueza toponímica. E digo que nesta zona, para esta zona, temos a vantaxe, ademais, de que dispoñemos de documentación antiga, documentación ou ben de Santiago, ou ben de Lugo, ou ben dos mosteiros próximos, Carboeiro e máis Acideiro, o que nos dá a pista para moitos topónimos, que hoxe parece que non é fácil desentrañar o significado, onde poden vir, pero sabendo como se escribían, o que nome tiñan eses lugares hai 1000 anos, pois dispoñemos de moitas pistas para reconstruir a orixe e saber o seu significado. Algúns que son de orixe prerromana, pois non é fácil saber de onde veñen, porque non temos información suficiente das linguas, ou probablemente da lingua, ou das variedades dunha mesma lingua, que se falaba aquí antes da chegada dos romanos, aínda que se dubidou moito, hai xente que se opuñía a idea de que era céltico. Hoxe en día, entre os lingüistas, non hai dúbida de que, fundamentalmente, é céltico, é dicir, a lingua que había antes da chegada do latín aquí, era ou lingua ou diferentes variantes dunha mesma lingua, non sabe se era moi unitaria ou tiña certa variedade dialectal, estaba emparentada cas linguas célticas, de maneira que porque esa idea de que os nosos antepasados prehistóricos eran celtas, que é asumida popularmente, todo o mundo acepta, na tradición historiográfica española, sobre todo desde os anos, na segunda metade do século XX, pois houve aí certa tendencia a negarlle o pasado celta a Galicia, entre outras razóns, porque os galeguistas do século XIX, Manuel Burguía e todo iso, escolleran os celtas como unha especie de marca de identidade do noso pasado prehistórico, e iso, desde un punto de vista ideolóxico, molestaba. E en Santiago, por exemplo, na Facultade de Historia, houve unha tradición anticeltista bastante combativa, que hoxe en día xa está diluíndose, porque as informacións que hoxe temos do noso pasado prehistórico
veñen axudadas por unha ciencia coa que ninguén contaba, que é a xenética de poboacións. Ninguén contaba entre os historiadores, os arqueólogos ou os lingüistas, que é unha ciencia que ven do campo da bioloxía ou que é a xenética de poboacións, ven confirmar que efectivamente non parece haber dúbida de que o 90% o 80 e tantos por cento do noso código xenético remonta ao paleolítico, é dicir, a máis de varios miles de anos antes de Cristo, que temos unha proximidade xenética coas poboacións dos territorios dos que ninguén dubida que teñen poboación celta, e que en algún caso sobrevivía unha lingua céltica da actualidade, o bretón en Francia, o escocés, o irlandés, o gaélico de Irlanda, e moitas veces para desentrañar o significado dunha palabra temos a axuda desas outras linguas emparentadas, ainda que remotamente. Bueno, se alguén quere preguntar algún topónimo concreto, veñen. Grava. Como? Grava. Grava, pois é bastante problemático. Primeiro, non é a palabra común grava castelán de pedra miúda, cascallo, esa non é, aínda que sí que ten a mesma forma. É probablemente un topónimo de orixe prerromana que significa unha depresión ou concavidade no terreo. Está emparentado unha palabra que nos chegou logo máis tarde, na época medieval, cos suevos e os visigodos, os suevos, que foi o pobo germánico que chegou a Galicia, que é groba, que esta sí que é máis común na toponima. Hai máis lugares que se chaman groba, soros. Hai máis lugares que se chaman groba que os que se chaman grava. Pero hai, que pode parecer raro que ten que ver unha palabra ca outra se se distinguen, un ten un A na sílaba tónica, outro ten un O, pois resulta que en época moi recuada, prehistórica, ou antes do latín, unha das características da lingua que se falaba aquí é que era unha lingua de 4 vogais, onde O e A non estaban perfectamente diferenciados. Entón temos moitos topónimos onde hai un O que noutras variantes pode haber un A. Os latinos chamabanlle a unha cova, chamabanlle cava. Por eso os cataláns lle chaman cavas as bodegas, e por eso se chama cava o viño espumoso fabricado polos cataláns. En latín dicíase cava. Pero resulta que en toda a parte occidental da península, non só en Galicia, sino que toda a parte occidental decían cova. Tiñan a mesma palabra, pero tiñan a con O, e os latinos trouxeron a variante con A. Por eso en castelán se di cueva, e en galego se di cova, pero logo dice escavar, que é derivado de cava. Bueno, isto é o que explica esa especie de vacilación entre groba e grava. Eu creo que é un orotopónimo, é dicir, un nome de lugar que fai referencia a orografía, a unha depresión, a unha concavidade no terreno. Pero é unha hipótese. Cando se fala da explicación de un topónimo, cando son topónimos nacidos en latín ou xa en galego, é dicir, latino-romances, topónimos que teñen menos de 2000 anos, temos un 99% de probabilidades de atinar cando damos unha explicación. En cambio, cando se dá unha explicación de un topónimo como un topónimo prerromano anterior ao latín, aí xa se move un máis no terreo das hipóteses, porque ás veces dúas palabras completamente distintas acaban confluindo dando o mesmo resultado, e iso pode enganar a xente. É dicir, que non é unha certeza absoluta esta explicación que acabo de dar, como a que se podería dar de antes, vindo para aquí, pasei por Filloi. En latín había un nome persoal, Filiolus, que é un diminutivo de Filius, que quere dicir filliño. Era un nome cariñoso que ás veces le puñan, sobre todo en ambiente cristián, que lle poñan a un recén nacido, cando se bautizaba. Dese nome Filiolus, ese individuo, cando se fixo maior, foi señor de un territorio, de propietario de un territorio, con unhas casas, as súas propiedades, a mellor tiña tamén. Era un señor na Idade Media, tiña servos ou criados que traballaban para él, varias familias que estaban subordinadas a él, e o lugar que ese señor funda, o lugar do cal é propietario, chamábase, en latín, no latín tardío medieval, Villa Filioli, é dicir, a vila de un tal Filiolus. O de vila desaparece, e dese tal Filioli dá hoxe Filloi. Igual que dun tal Lalinus resultou Lalín, ou dun tal Marinus ben Marín, ou de... É dicir, veñen do xenitivo dun nome persoal. O xenitivo era unha forma que tiña o latín para crear
vos decid, hoxe dice Corpus Christi, todo o mundo sabe que quer dicir corpo de Cristo. Bueno, pois, esa terminación en i, que é o xenitivo, significa de Cristo. Pois filioli, quer dicir de filiolo, ou marini, quer dicir de marino, ou mariño. Pois esa terminación ni, que do xenitivo, é a que dá hoxe eses lugares como Marín ou Larín ou estes que dixen. A ver. Veña, toda, ti primeiro. De todas as orixes que ten Compostela, cal crees que é a máis válida? Compostela creo que non hai dúbida ninguna de cal é o significado. Circulan por aí fantasías. A fantasía de Campos Estela é... Primeiro, pronuncias Estela e non Estelae, como repiten con frecuencia a televisión. Onde ven estrela, ten o acento, non é? A de Campos Estela é unha fantasía de... xa correi. É unha fantasía como aquela de cadáver. Compostela, non sabían o que era, e partían Compos, será unha alteración de Campos. Esa é unha fantasía precientífica. Compostela é un diminutivo de composta. É dicir, que non é unha teoría, é unha certeza, pode ser dada como unha certeza. Compostela é un diminutivo de composta. Non só hai esta Compostela en Santiago, sino que en Galicia creo que hai outros 3 lugares, podemos comprobado, chamados así, Compostela. E ademais, fora de Galicia hai en León unha localidade chamada Compostilla, que nos dá, que é a mesma evolución, pero que o sufixo diminutivo